Pois xa nos acompaña Rafael Quintía, benvido a Cizac Eirado, como está? Moi ben. Bueno, en esta época de Antroido, vostede a tope, non? De un lado para outro. Pois sí, bueno, andamos peregrinando por todo o país na procura destes ritos e destes confradías. O Entroido é un fenómeno, o teño escoitado eu, que é basicamente europeo e cristiano, non? Bueno, eso é unha das cousas que se di, moitas veces hai moito tópico ao redor do Entroido, repetimos cousas, tamén os traballos son bastante escasos en Galicia, malia o que se poda pensar. Sí, dice que é unha festa europea, pero un concepto de Europa non o que temos hoxe en día, porque o Entroido, tal como celebramos nós, tamén se celebra nas montañas do Atlas en Marrocos, ou se celebra en Turquía, ou se celebraba en Irán, co cual, digamos que a fronteira do que hoxe entendemos Europa ben extensa, é máis extenso. Polo tanto, se se celebra en países que non teñen tradición religiosa cristiana, que é algo máis antigo que o cristianismo, ainda que o cristianismo poda influir ou condicionar determinados tempos de celebración. O que sí que imos sabendo é que o que nos chamamos Entroido galego sería o Entroido da Galaesia Bella, non? É dicir, isto colle parte de Asturias, Zamora, o norte de Portugal, aí os paralelismos son evidentes, non? Sí, digamos que poderíamos facer unha raya diagonal un pouco na Península Ibérica e coller así unha franxa do Douro, cara do Douro hasta Cabo Norte, e aí é onde se desenvolve a maior parte dos entroidos europeos. Na Península Ibérica concéntrase fundamentalmente no que é o noroeste, o que é o norte de Portugal, o que é León, Castilla e León, zona de Zamora, León, Asturias, Galicia, Cantabria, País Vasco e Navarra. E unha festa rural? Eminentemente, sí, rural, porque está vinculada a sociedades agrario-gandeiras no seu día. Hoxe xa non, pero sí. A mí cando estaba pensando como enfocar esta entrevista, o que chamaba a atención era ese poder estético que ten o Entroido, que probablemente sexa das festas populares con maior forza, moito máis que as festas que se dan ao redor do San Xoán ou incluso Nadal, é dicir, toda esta cantidad de cores, de formas, non hai outro fenómeno como este. Non, é o fenómeno cultural, a celebración ritual máis potente de Galicia, sin lugar a dúbidas, non só polo valor simbólico, senón polo valor estético e escenográfico do que se pon en marcha, e a forza con que o vive a xente hoxe en día. Temos, quizás dende o ámbito urbano, temos unha visión moito máis limitada, meramente centrada no aspecto lúdico e estético, lo que chamamos o carnaval, pero o Entroido algo moi serio, moi profundo e moi potente a nivel cultural. Vostede fala, cando fala do urbano de carnaval e cando fala do rural de Entroido? Sí, gústame facer esa división e utilizar a palabra propia, da lingua propia da cultura que ejerce ese rito, o Entroido, para referirme a esa celebración tan amplia, tan poliédrica, onde hai ritos favorecedores, ritos esconxuradores, de teatralidade, de reciprocidade, e chamarme de carnaval pois a isto que temos nas cidades, estas, como se chaman estas? Paradas de desfiles e Batman, Spiderman e todo isto. Bueno, logo vou ir a eso, pero quedamos nesta outra parte. A ver, esta estética que é medieval, e isto se enlazamos coas gárgolas, cos capiteis ou... Vamos a ver, calquer fenómeno cultural é un fenómeno vivo, a cultura non é un fósil, está movéndose, está facéndose, reciclándose. Está claro que o Entroido é unha festa moi antigua, non é unha festa medieval. A orixe última do Entroido, que se estende por toda Europa e os seus marcos culturais, é moito máis antigo, está vinculado a unha sociedade agrario-gandeira que necesita dunha celebración nun momento clave do ano, onde se acaba o ciclo escuro da invernía, e a última festa das festas de invernía, vai renacer a natureza, non o sabemos seguro, necesitamos unha serie de ritualidades para favorecer esa renovación, esa reactivación. Pero por que estas caras monstruosas? Por que esta estética de monstro, de feo? Veñen despois os aportes posteriores, a Idade Media, todo o que queramos, pero hai que ter en conta que moitas destas máscaras, digamos, hai máscaras que o que se chaman máscaras teriantrópicas, máscaras que teñen forma de animais, que evocan a animalidade e, no fondo, a natureza. Si hai moitas máscaras que son
terroríficas, ¿no? Cando determinadas máscaras, por exemplo, os boteiros de Ana do Bolo, evocan ese terror, pero curiosamente noutras culturas moitas das máscaras asociadas a determinados deidades, númenes, por exemplo no Tíbet ou na India, son igual de monstruosas, levan calaveras, dentes, levan lagartos, serpes, precisamente porque son entes protectores e necesitan ter un rostro horrible para esconxurar e para afastar o mal. Pero vamos, está esa parte, pero está incluso a propia música, que máis ruido que música, basicamente, que utilizas todo, os campás, os encerros, sachos, tambores de todo tipo, un ruido casi, non? Claro, non é música propiamente, diríamos que é son, porque hai un ritmo, non é ruido, é son. E utilizan unha serie de elementos tamén para producir lo que teñen un poder esconxurador. Vamos a ver, cando antiguamente queríamos escorrentar a tormenta, os trebóns, creados polos nubeiros, os tronantes, tocábamos as campás, había un toque para escorrentar a tormenta. A campá ten poder de escorrentar a tormenta. De feito, nas campás ainda levan a inscripción de tempestate fulli, ¿no? Para escorrentar as tormentas. Que usan eles? Chocas, chocallos, esquilas, campás. O gando no monte leva chocas, Sí. para localizarlos, pero para protexelos, porque esas chocas levan labradas cruces. Por lo tanto, estamos utilizando elementos que son como amuletos, elementos esconxuradores. O son funciona como un esconxurador das tebras, da invernía e de todo o que está asociado á morte da terra. Os tambores, cada folión ten o seu ritmo propio identificativo desa comunidade. Entón, aí o son está funcionando tamén como un elemento de esconxurador. Voulle propoñer unha división que probablemente é absolutamente arbitraria e non ten ningún sentido, porque cando estaba preparando estas imaxes, tiñamos, eu atopaba, bueno, estas estéticas de cigarrós, pelequeiros, os que se visten de cabra ou oso, e logo está a estética das madamas e galanes, dos propios xenerais do Ulla, que, bueno, aí non, aquí isto é unhas cores abraiantes, este é unha fusión do 18 polas formas de vestir, claro, non aí sei, non? está claro que cando un ve un xeneral da Ulla ou ve un cigarrón, un peliqueiro, un zarramanculleiro, moitas das prendas que leva, unha garabata, son prendas modernas. Claro. Leva entorchado, leva chaquetas que son propias de militares, co cual vemos que nesa figura é como un texto onde vas escribindo e sobreescribindo. Pero que fan esas personaxes? Eses oficiantes, que ritualidade? Porque moitas das prendas de todas estes personaxes evocan a natureza, son adornos florais, os puchos das máscaras dos boteiros de Vilariño, de Manzaneda, os gorros das madamas e os galáns, os gorros dos volantes, son representacións florais, fitas de colores, cintas de colores, espellos que reflicten a luz do sol. Todos teñen un aire de familia, pero aquí os Cuqueri de Bulgaria son exactamente igual, e todos os personaxes en Europa, os Bleedy Boys que saen na Candeloria, na Santa Brígida, en Irlanda, con eses puchos florais de casa en casa percorrendo, evocan todos esa a diferencia entre fora do vestir do home e a muller confúndese, os homens vístense igual, non? Sí, digamos, non é que se confundan, é que estes personaxes son andróxinos, o sea, os homes que saen oficiando nestas personaxes levan prendas de muller. Os que chamo eu danzantes xiróvagos dos folións das serras orientais levan roupas de muller, levan mantóns de muller. Os galáns do entroido de San Adrián de Cobres levan roupas de muller. O peliqueiro, o cigarrón, de cintura para baixo, leva roupas de muller. O sea, son seres, é como se houvese unha necesidade de apropiarse de determinados atributos da muller, igual porque están vinculados ao don da vida. Queda un minuto. Entonces, vamos a ver, non lle vou deixar contestar, e vou dicir que vostede acaba de gañar, ven de gañar o premio de Vicente Risco de Antropoloxía, sobre as mouras, que vostede iguala as deusas primitivas, do que quero falar con el outro día, deixámosla aí, non me dá tempo a máis. A última cousa, entón, o entroido urbano que é?
O entroido urbano, digamos, é unha versión edulcorada e desritualizada do que era unha parte da estética e da parte máis burlesca e satírica que tiña o entroido tradicional. Non sei se se entende, pero podemos deixalo así. Non é entroido. Non é o mesmo. Non é o mesmo. Non é o mesmo. A romería que xuntarse a facer unha merendola. Robert Quintilla, moitísimas gracias por acompañarnos. Quedo pendente esa... Temos que falar das mouras largo e tendido. Cando querades. E do entroido, dá para falar ainda moito Bueno, máis. o que queda. Moitas gracias. Grazas a vos.